todos os nominados pedímoslle que elixiran tres cancións para que hoxe escoitaran a canción da súa vida, a que os emociona de verdade. Paco Nieto, cales son os gustos dos nosos nominados musicalmente? Variados, moi variados, pero este ano chamoume moito a atención o grupo británico Dire Straits vai sonar moitas veces aquí neste acto. Por suposto non faltará Fuxan os ventos e non faltarán outro tipo de pezas e cancións que van ser, primeiro, da ledicia de todos seguro, e ademais algunhas delas seguramente unha sorpresa. Bueno, pois para esa noite musical, para esa noite do milagrosismo, vamos a poñer todo o corazón para que pasedes ben, para que compartades con nos esta cena e para que o día de hoxe sea un día agradable. A miña compañeira Mari Carmen Casasnovas vai a falarvos moi brevemente de que é o milagrosismo. Vamos a ver quenes son os patrocinadores que fan posible este acto. Mari Carmen, adiante. Boas noites. Ante todo, dar a benvida e saudar a mesa presidencial, autoridades, nomeados e veciños e amigos da Milagrosa. Temos que dicir que para celebrar o 27 aniversario dos premios dos milagrosistas hai por detrás un traballo de varios meses organizado e preparado por persoas que non son profesionais e, por suposto, esperamos non ter ningún fallo, pero se así fose, esperamos que vosotros o entendades, o non ser profesionales, evidentemente. Agradecer aos nosos compañeiros que se comprometen ano a ano e traballan en equipo, como os jefes de equipo, que son Ricardo Varela, Luís Abel e Manolo Castiñeiras. Tamén dar as gracias a todos esos compañeiros que son voluntarios e están traballando para que isto chegue ao seu fin. Bueno, a continuación vou vos dicir os patrocinadores deste evento, porque xa sabedes, a Asociación de Veciños evidentemente non ten uns ingresos todos os meses, pero sí ten colaboradores e gracias a eles evidentemente podemos traballar. Dar as gracias a Teixido Flor, Policlínico Lucense Polusa, a Abanca, CaixaBank, Deputación Provincial de Lugo, Concello de Lugo, Seguros Ocaso, Restaurante Manuel Manuel, Burelarte, Federación Veciñal Lucense, Federación Galega de Comercio e Concello de Friol. Bueno, pois a todos esos patrocinadores que fan posible este acto, a todos os colaboradores que co seu traballo tamén o fan posible, hoxe vamos a homenaxear o Instituto Lucas Augusti nos 175 anos, o instituto máis antigo de Galicia, que ten que ser un auténtico prestixio para todos nós, e Mini e Mero, que foron alumnos do Instituto Masculino, lembrámonos deles para todos os patrocinadores, para todos os compañeiros. Vai a sonar unha música moi divertida. Vamos a escoitar un minuto e medio esa rumbolla do grupo Aquenya. Vamos a ler dentro dun instante o primeiro dos currículos, que por certo quero dicir que todos os nominados establecimos por sorteo o orden que se vai a entregar, e antes de empezar co primeiro, que vai a ser o Colexio dos Salesianos, preguntamos a Mari Carmen moi brevemente que é Milagrosistas do ano. Mari Carmen. As primeiras veces que veñen, ou a primeira vez que veñen a xente aos milagrosistas do ano, explicar un pouco e brevemente, evidentemente, que é o agradecimiento ás persoas e entidades que pola súa trayectoria traballaron polo barrio, que tamén proyectaron fora de Lugo como a cultura, o deporte e demás facetas. Hai 21 premios, divididos en varios sectores: o mundo da educación,
da sanidade, da política, das forzas de seguridade do Estado, empresarial e comercial, do campus, dos servicios sociais, da cultura, deportes, igualdade e comunicación e transportes. Finalizo dicindo que esta 26 edición tamén ten unha dedicación especial, moi especial, ao apoio que xa o dixo Jesús á violencia de género. Desexo vos unha feliz noite, noraboa aos agasallados, perdón. Moitas gracias pola súa colaboración. Gracias, boas noites. Bueno, pois vamos xa co primeiro dos nominados. Como dicía, por sorteo establecimos o orden, non queríamos facer diferencias entre os nominados. Corresponde ao Colexio dos Salesianos e vamos a ler un breve currículum deste primeiro nominado, que é o Colexio dos Salesianos. Currículum que, condensado, resumido, di o seguinte: foi o 18 de agosto de 1988, ano do centenario da morte de Don Bosco, cando os salesianos chegaron ao barrio da Milagrosa. Desta data están a punto de cumplirse 30 anos. Os salesianos intentaron na Milagrosa dar resposta a diferentes realidades que encontraron no noso barrio, ofrecendo unha proposta integral na que combinan educación e evangelización. O Colexio Salesiano Divina Pastora foi mellorando continuamente as súas instalacións para dar un mellor servicio a nenos e adolescentes. As novas tecnoloxías, a innovación educativa, a educación integral e inclusiva son unha mostra do afán de integración do alumnado de diferentes culturas que conviven no centro. As instalacións do colexio cedéronse en numerosas ocasións a asociacións de veciños, a parroquia, a actuacións, festas, encontros, reunións, aspectos lúdicos, incluso actividades interxeneracionais ou actividades da terceira idade. O Centro Xuvenil Ateibo, creado en 1989, ofrece un espacio educativo no tempo libre para aqueles que o desexen. A Fundación Juan Soñador, creada pola familia salesiana dende fai xa máis de 10 anos, amplía continuamente a súa atención a nenos, xóvenes e familias con dificultades. Nestes 30 anos non faltou unha estreita colaboración ca parroquia da Milagrosa, cuidando a vida espiritual de moitas persoas e botando unha mão aos diferentes sacerdotes que pasaron pola parroquia. Finalmente, a creación da Asociación Salesiani Lucia Augustini dá mostra da implicación da comunidade de Don Bosco. Os salesianos están a facer realidade en Lugo, no barrio da Milagrosa, o soño de Don Bosco, que se resumía nunha frase: educar os cristiáns e honrados cidadáns. Os salesianos elixen como música para recoller o premio a banda sonora da película La vida es bella. Entrega o premio a señora alcaldesa do Concello de Lugo, doña Lara Méndez López. Decir Milagrosa é decir 30 anos dos salesianos da Milagrosa. Teño que felicitar, además, polo seu gusto musical. Recolleu o premio o director do Colexio Salesianos, Óscar. Parece que estamos vendo a Josué, parece que estamos vendo a Benini, parece que estamos vendo esa magnífica película de La vida es bella, que nos leva ao seguinte dos nominados. É o Hospital Universitario Lucus Augusti, o personal do Hospital Universitario Lucus Augusti de Lugo. Un xigante, xa de vos, de 170.000 metros cuadrados, construídos na cidade romana de Lugo, o Hospital Universitario Lucus Augusti.
Hospital que é o primeiro xerador de emprego. Ten 3.000 profesionais que acuden de medio día ao seu posto de traballo. 3.000 profesionais. A media diaria é de 4.000 pacientes. Máis de 22.000 persoas hospitalizadas cada ano. Unha permanencia media de hospitalización de 8 días. 16.000 pacientes operados ano en 19 quirófanos que ofrece o hospital. Fixademos os datos de reciente ano, 2017. 435.000 consultas externas, 170.000 probas diagnósticas, 46.000 ecografías, 27.000 TACs e 7.500 resonancias magnéticas. Polo seu servicio de urxencias que triplica a superficie do anterior hospital, pasan cada ano 98.000 pacientes. No seu laboratorio, un dos millores informatizados, estudianse cada ano 4,5 millóns de probas analíticas. En nome de todo o personal do Hospital Universitario Lucas Augusti, vai a recoller o agasallo o seu xerente. Ramón Ares naceu en Melide e licenciado en Medicina e Cirurxía pola Universidade de Santiago. Formouse como especialista en Saúde Pública na Universidade Compostelana, máster en Dirección e Organización de Hospitais. Desempeñou tarefas en distintos hospitales, como é o caso do Cristal Piñor, Hospital Comarcal de Valdeorras, Hospital Xeral de Calde, Hospital do Salnés. Ramón foi director xeral de Asistencia Sanitaria do Sergas en Santiago e actualmente é o xerente da estrutura organizativa de xestión integrada Lugo, Cervo e Monforte de Lemos. Elixen a canción do grupo Milladoiro Muiñeira do Areal. Entrega o premio o conselleiro de Sanidade don Jesús Vázquez Almuíña. Decir milagrosa é decir personal do Hospital Lucas Augusti. Unha pequena curiosidade deste tema. Nos vamos ás terras de Lemos para recoñecer a labor dun profesor de Tecnoloxía Agraria na Escola de Capacitación de Monforte e hoxe alcalde da cidade de Lemos. Naceu en Guitiriz, na Terra Chá, e entre outros cargos desempeñou os seguintes. Foi secretario xeral de UGT Lemos, secretario de Formación e Emprego de UGT Galicia, membro do Comité Autonómico de Emprego, membro tamén do Consello Galego de Formación Profesional e do Consello Galego Económico e Social, patrono da Fundación para a Formación Continuada Forcén, membro do Consello Xeral de Formación Xeral do Estado. No seu partido foi secretario xeral en Monforte, secretario xeral comarcal e membro do Comité Provincial e Nacional. Entre outros cargos institucionais e políticos, José Tomé foi primeiro teniente alcalde do Concello de Monforte de Lemos, diputado na 7ª legislatura, presidente da Comisión Institucional, vocal na Comisión de Agricultura, Alimentación, Gandería e Montes, membro da Comisión do quinto do Parlamento, vocal de Traballo e membro da Comisión do Consello de Contas. Elixe, unha das cancións que elixiu, que llevamos a poñer na recollida do agasallo, uns versos do poeta, escritor Álvaro Conqueiro. No Niño Novo do Vento hai unha pomba dourada. A voce de Luís Emilio Batallán entrega o premio a representante da excelentísima Diputación de Lugo e alcaldesa de Trabada, doña Mayra García Bermúdez. Decir milagrosa é decir terras de Lemos. José Tomé Roca, alcalde de Monforte. Polo médico de Moraña, Luís Emilio Batallán. Por certo, don Álvaro, de Mondo
Pinedo, menudo cabreo colleu cando escoitou isto, porque non lle pediu permiso ao Batallán para poñerlle música a este poema. Despois sei que as foron amigos, pero bueno, aí queda esa peza para a historia xa tamén. Quen puidera enamorada, meu amigo, cantou das terras de Miranda ás terras de Lemos, e nos vamos a entregar o agasallo ás forzas de seguridade do Estado, a Manuel Llanes Castro. Manuel Llanes Castro, nacido en Lugo, é diplomado en Ciencias Políticas pola Universidade de Salamanca, é inspector do Corpo Nacional de Policía con destino na Comisaría de Policía de Lugo. O seu cargo é xefe de Grupo de Atención Cidadá. Ingresou na Policía Nacional no ano 1982 e tras o seu período de prácticas en Alicante foi destinado á Xefatura Superior de Bilbao, onde durante 3 anos desempeñou labores operativas de seguridade cidadá. En 1986 superou o proceso de selección como TEDx, técnico especialista en desactivación de artefactos explosivos. Incorporouse ao grupo de desactivación de explosivos de Bilbao, no que durante 6 anos exerceu como desactivador na loita antiterrorista. En 1991 é destinado á Xefatura Superior de Policía de Galicia, donde seguiu cas tarefas na loita antiterrorista. Durante a súa larga traxectoria profesional como TEDx, a partir do ano 2002 tamén como técnico nuclear radiolóxico, biolóxico e químico, neutralizou múltiples bombas e artefactos, entre os que se encontra colocada no polígono do Ceao da nosa cidade a empresa Construcións Mon no ano 2007. Participou en numerosos dispositivos de seguridade, en arriscadas intervencións no País Vasco que lle fixeron ser acreedor da Cruz ao Mérito Policial con distintivo roxo. Desde o seu ascenso a inspector no ano 2013, exerce como xefe de grupo de tráfico minorista de drogas na Xefatura Superior de Policía da Coruña e na Comisaría Provincial de Lugo. Ten, fixadevos no historial, 60 felicitacións públicas, Cruz ao Mérito Policial con distintivo roxo no ano 91, Cruz ao Mérito Policial con distintivo blanco no ano 2005, Medalla Cruz Encomenda e Placa de Dedicación ao Servicio Policial. Ten, entre outros cursos, o de especialización en desactivación, técnico de subsuelo, EOD, técnico analítica ambiental básica, especialista en planteamento e tratamento de incidencias e un sinfín de cursos que o fan merecedor de que nós, hoxe, na Milagrosa, o agasallemos co título de Milagrosista do Ano. Manuel elixe de Pink Floyd, The Wall, creo que é El Muro, na traducción literal, e Naide Millor, que é o xefe superior de policía, que además é do Incio, é daqui de Lugo. Don Manuel Vázquez López vai a entregar a vostede o seguinte título, porque decir Milagrosa é decir Manuel Llanes Castro. José Trigo Pérez, dende a súa orfandade aos 15 anos, e tamén como revisor de autocares Trigo ata a actualidade, pasaron 60 anos, que non é nada, son 60 anos. E este empresario de gran mérito no ano 1970 constituiu en sociedade con Genaro Saavedra o grupo Esporauto, que en principio estuvo en Lugo na calle Fray Plácido. Foi unha das etapas máis importantes. Esporauto chegou a ser líder en Galicia en venta de coches usados. 5 anos comerciais inolvidables,
2 socios e promotores, e o prestixio que acadou o Sport Auto no sector a nivel non só de Galicia, sino incluso de fora da nosa comunidade. No ano 1975, cada un dos socios tomou o seu camiño, perpetuouse, como non, a amizade e se desenrolaron proxectos propios. José Trigo queda como único propietario de Sport Auto, inaugurando os novos locais na Avenida da Coruña. No ano 1977 adquire un local en Camiño Real e en 1980, cando o seu prestixio profesional e persoal ten compensacións públicas, Sport Auto foi nomeado concesionario en Lellán para Lugo e provincia, marca que cambiaría por Austin Rover e Land Rover. Isto non só non perxudicou a concesión, sino que, polo contrario, ofertou unha amplísima gama de vehículos, turismos, destacando todos eles pola súa calidade. Calidade no servicio, calidade de taller, calidade na posventa, calidade que pode aportar Sport Auto. En 1985 créase Galisport, con centro en Santiago de Compostela, sendo concesionario da marca Jaguar. E no ano 91 inaugúranse as novas instalacións no polígono da Grela na Coruña baixo a nominación comercial Trigocar SL, instalacións que foron ampliadas no 2006 ca concesión de Mitsubishi. Na actualidade o grupo Trigocar representa as marcas Jaguar, Land Rover, Mitsubishi e motocicletas Triumph. Vai a sonar unha canción de Julio Iglesias que ademais semella moi ben o que é subir no mundo do empresariado. Vai entregar o premio o presidente da Cruz Vermella en Lugo a Prevar e Fudace, don Luís Abelleira Mallor. Decir milagrosa, decir Sport Auto. Así un comentario más desenfadado que o Brogan vai ganando, seguramente que tenéis por aí datos más fehacientes. Creo que vai ganar. Bueno, como ganar, como non, se gana con un currículum como o de Germán Santamarina, que me quedé realmente impresionado do currículum que vamos a ler. Vamos a ler o currículum do decano da Facultade de Veterinaria. Germán naceu nos anos 60 no antigo sanatorio de Pimentel, veciño do barrio de Paradai, con vínculos no noso barrio da Milagrosa, vínculos familiares. Seu avó era do agro do Rolo. No ámbito profesional, iniciou os seus estudios no ano 84, a súa titulación. 5 anos máis tarde, xa demos, Germán Santamarina obtén o premio extraordinario de fin de carreira ou acadar o millor expediente, o expediente número 1 da promoción da primeira facultade de veterinaria. Sin desvincularse da Universidade de Santiago de Compostela, desenvolve a súa tesis doctoral sobre o cabalo galego. Desenvolve, no ámbito da especialidade na medicina interna, de animais de compañía. É autor de numerosos traballos e artigos de investigación. Ao longo da súa formación, realizou estancias nas universidades de Bolonia, California, Alford e Lyon. Na evolución da nosa facultade, formou parte do corpo de veterinarios clínicos que botaron a andar o Hospital Veterinario Universitario
Roz Codina. No ano 2004 incorpórase o equipo de Canal da Facultade de Veterinaria como vicedecano, participando intensamente na preparación da acreditación europea da facultade. Continuou con esta encomenda ata a súa elección como decano da facultade no ano 2012, cargo que renovou no ano 2016. Germán elixe unha canción de Queen, David Bowie. A entrega só a podía facer o vicerrector do campus universitario, don Javier Bueno Lema, porque dicir milagroso é dicir Germán Santamarina Perra. Pois vamos a empezar pola primeira das intervencións. Vai a intervir o vicerrector do campus universitario, Javier Bueno. Javier, fuche milagrosista, pero non lembrábamos a canción que lexiche cando fuche milagrosista. Entón dixemos, tú nos dirás se acertamos ou non. Vamos a ver, a un vicerrector do campus universitario, si lle puñemos Gaudeamus Igitur, o mellor acertamos. Vamos a escoitar ese hino da Universidade Compostelana, un minutiño, e logo vainos a saludar o vicerrector Javier Bueno. Así que Gaudeamus Igitur, hino da Universidade Compostelana. Jesús, a verdad que é un placer estar esta noite aquí con todos vos. Grazas por acordarvos da universidade, grazas por premiarnos tamén tantas veces, sodes magníficos e moi xenerosos, e nada, felicitarvos por seguir con esta fabulosa iniciativa que demostra a capacidade da asociación aquí dos veciños de Milagrosa e a viveza e a forza deste movimento da asociación veciñal. Moitas grazas e que disfrutemos todos deste gran evento. Bueno, pois xa que Javier falaba de asistencia, podo vos dar o dato, están seguindo o acto nos comedores, incluso algún que desgraciadamente non pode ver, pero se escoitar, 433 persoas están seguindo o acto dos milagrosistas do ano, 27 edición. Vou a complementar, se me permites, Javier. O outro día facíamos unha entrevista e preguntábame que me parecía dos dous acontecementos máis importantes dos últimos 100 anos de Lugo. Eu arrisco de equivocarme e dicía, a muralla, a limpeza da muralla nos anos 70 e a súa declaración como ben da humanidade. O segundo, desde o meu humilde punto de vista, a creación do campus universitario de Lugo, que cambiou totalmente a cidade. Por lo tanto, como non íbamos a homenaxear a un decano como Germán Santamarina e como non íbamos a escoitar esas palabras de salutación de Javier Bueno. Unhas palabras que nos dan paso para irnos ao ensino medio, ao ensino de secundaria, porque vamos a falar do IES Lucus Augusti. Un instituto que xa na presentación comentamos, temos que empezarnos a dar un pouquiño máis de importancia aos lucenses, que non nos damos moita importancia. Temos o instituto máis antigo de Galicia, non está en Coruña, non está en Pontevedra, non está en Vigo, non está en ningún lado de Galicia, está aquí, é o Lucus Augusti, e o Lucus Augusti nos acompaña hoxe. Mirad, o Lucus Augusti foi creado no ano 1837. No ano 1837, a Deputación Provincial solicita a fundación en Lugo dunha universidade de provincias. Pouco tempo despois, créase o Instituto Superior de Segunda Ensinanza.
Despois de pasar por 3 localizacións diferentes, Lugo, Monforte, o Instituto instálase en 1873 na Rúa de San Marcos, compartindo edificio coa Diputación Provincial de Lugo, ata o seu traslado definitivo en 1950, o actual edificio da Avenida de Rodríguez Mourelo, próximo ao Parque de Rosalía de Castro. O IES Lucus Augusti é xa un centro educativo de dilatada historia. Mirade se é impresionante as persoas máis destacadas que estudiaron no Lucus Augusti. Foron alumnos do Lucus Augusti Rodríguez Mourelo, o grabador Castro Gil, a pintora Julia Minguillón, o pintor Tino Grandío, o literato e profesor Evaristo Correa Calderón, o filólogo e alcalde de Pontevedra no seu día Filgueira Valverde, o estudioso, literato e profesor Antonio Fraguas, o magnífico escritor, un dos millores que temos a nivel nacional, Álvaro Cunqueiro, Luís Pimentel, Ángel Fole, Manuel María, Uxío Noboneira. Si fora pouco todo o que vos estou leendo, teño que dicirvos que o Lucus Augusti tuvo a un presidente do goberno, como alumno, Leopoldo Calvo Sotelo, e a un presidente autonómico, Manuel Fraga. O masculino cumple 175 anos. O coordinador dos actos é Manuel Celso Matalobos. Manuel Celso Matalobos é catedrático de Lingua e Literatura Galega no IES Lucus Augusti. Colaborador na prensa galega en revistas literarias, coordinou distintos textos da ESO e de BAC. Publicou traballos como Lugo e a lírica medieval galego-portuguesa, escolma poético-musical, lingua e publicidade. Publicou varios libros de poesías e distintas monografías sobre o IES Lucus Augusti, centro no que tamén foi vicedirector entre os anos 2004 e 2011. Vamos a entregar o premio, lembrando os 175 anos do Lucus Augusti, a Manuel Celso Matalobos. Elixen unha canción de un CD que me facía chegar Manel, de alumnos do propio Lucus Augusti, porque sabed que Mini, Mero e un larguísimo etcétera foron alumnos deste instituto. Por lo tanto, vamos a escutar esa canción que eles elixen. Vai a facer a entrega do premio o presidente da Audiencia Provincial de Lugo, don José Antonio Varela Grelo, porque dicir Milagrosa e dicir Lucus Augusti e dicir Manuel Celso Matalobos. Que para mí ten unha importancia especial e debería tela para todos. Manuel Celso Matalobos, aparte de todo o que se dixo no currículum, e podía ser moi ampliable, de seguro que sí, ten un mimo especial por un museo que ten este instituto que de verdade lle recomendo que o visiten e que o poidan visitar, porque é unha auténtica xoia. O señor Matalobos ten moito que ver nese museo tamén noso. Pasamos á seguinte entrega de Milagrosistas, lembrando un breve currículum do milagrosista que entregamos a continuación. Jesús pasou a súa infancia no noso colindante barrio de Paradai. Naquel tempo, lembra Jesús, seu pai traballaba nun taller de carpintería no barrio Feijó. Súa nai na bella factoría de frisa que tanto emprego deu ao noso barrio da Milagrosa, donde hoxe están ubicados os terreos do Parque da Milagrosa. O barrio da Milagrosa ten para Jesús un significado especial, pois, e tamén é unha nota festiva, nunha verbena das festas patronais coñeceu a súa dona.
Despois de cumprir o servicio militar na unidade de operacións especiais, nace en el a súa afición ao esquí, a escalada e ao sendeirismo. Ingresa no ano 1981 na Policía Local de Lugo. En 1985 ascende a oficial e en 1990 a inspector, cargo que ten na actualidade. Nos primeiros anos presta servicio a pé como garda municipal, despois como motorista na unidade de tráfico, máis tarde 18 anos ininterrumpidos na Brigada de Seguridade Nocturna e dende o ano 2007 está ao mando dunha das unidades territoriais da Policía de Barrio. Jesús é graduado superior en Recursos Humanos pola Universidade de Santiago de Compostela, diplomado tamén en Relacións Laborais. Realizou numerosos cursos de especialización, entre os cuales destacamos os de Seguridade Vial, Tráfico, Medio Ambiente, Policía Xudicial, Seguridade Cidadán ou os de Investigación de Accidentes e Técnicas de Mando. É profesor da Academia Galega de Seguridade Pública e recentemente impartiu un módulo formativo na Academia de Seguridade Pública de Extremadura. É membro tamén da Xunta Local de Seguridade Cidadá e Vial da FEN en Madrid. Publicou artigos en revistas policiais especializadas. Concedéronselle varias mencións honoríficas por detencións e salvamentos de persoas, sendo condecorado pola Xunta de Galicia coa Medalla de Permanencia ao Servicio e outorgándoselle a Cruz de Ouro e a Cruz de Prata ao Servicio Policial. Jesús representa para nós os valores da honestidade, a eficacia e a seriedade no desenrolo das súas funcións. Por lo tanto, Jesús, todos esos valores que nós reconocemos fante merecentes desde o noso punto de vista a considerarte un funcionario exemplar digno de imitar e de admirar. Elixes como canción unha canción de Van Morrison que esperamos que te emocione mentras se entrega o premio a señora alcaldesa do Concello de Lugo, doña Lara Méndez López, porque decir milagroso é decir Jesús Piñeiro Santos. Morrison, el León de Belfast. Pasamos a unha funcionaria da Xunta de Galicia, como é o caso de María Cristina Abades. María Cristina Abades naceu a comezos dos anos 70 e é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela. Tamén ten o diploma de directivo no ámbito da administración local. A súa dilatada experiencia profesional comezou no ano 99, sendo ata o 2006 secretaria interventora dos concellos de Paradela e Cerro. No 2006-2015 toma posesión como letrada asesora no Concello de Cerro. 2015 é subdirectora da Asesoría Xurídica da Deputación Provincial de Lugo. 2015-2017 letrada asesora do Concello de Lugo. 2018, na actualidade, é a xefa territorial de Política Social de Lugo. María Cristina ten unha amplia formación, entre a cual destacamos cursos sobre economía financiera, curso superior de urbanismo, lei do solo, funcións públicas, un sinnúmero de cursos que a fan merecente de escoitar o grupo U2 e a canción One que le elixe. Non sei se incorporou José Manuel Balseiro, que tiñamos previsto. José Manuel, que te disculpamos ao principio, correspondeche esta entrega, a entrega a delegada territorial da Xunta de Galicia en Lugo, que vai a facer don José Manuel Balseiro Orol, delegado da Xunta de Galicia en Lugo, porque decir milagroso é decir María Cristina Abades Martínez.
felicitar o seu cantante, Abono. E por qué? Porque é un militante, loitador, un soldado que traballa contra a pobreza e contra a violencia. Bono, o líder de U2. De U2 nos vamos a ir ao folclore galego, a un grupo que ademais é de aquí desta zona, que é o grupo de Bandoira, o que llevamos a entregar o premio de Milagrosistas. Breve currículo tamén do grupo de Bandoira. O grupo de Bandoira é o máximo expoñente nas aulas de gaitas de Nova Escola Espacio Cultural, formado por máis de 50 músicos. Ten participado en diferentes eventos provinciais, presente desde as súas orixes no San Froilán e no Ar de Lucus. Actúa en multitude de festas do Concello de Lugo. Banda invitada no Festival Internacional de Gaiteiros de Ourense e tamén nos festivais de Quiroga e Ribadavia. A pesares da súa xuventude ten colaborado de Bandoira con distintos artistas como Luar na Lubre, Óscar Ibáñez, Carlos Núñez ou o grupo Brach. E dentro do grupo de Bandoira, Carlos Lorenzo Lemos, músico, director de Nova Escola Espacio Cultural de Bandoira. Carlos Lorenzo inicia os seus estudios a finales da década dos 80. En 1990 ingresa no Real Coro Toxos e Flores. Paralelamente ampliou os estudios nos conservatorios da Coruña e Santiago de Compostela. Impartiu clase de estudio Escola de Músicos de Santiago e en distintas lugares donde se impartía a disciplina de música. Podríamos citar, entre outros, as participacións tamén no Festival Celta de Ortigueira, en Cantabria, Zaragoza, en centros galegos, Xenebra, Bos Aires, Río de Xaneiro, Barcelona, San Sebastián. Na actualidade colabora co grupo Brach. E como non, decir Milagrosa ten que ser decir grupo de Bandoira. Elixen a súa propia música do grupo. Vai entregar o premio o seu delegado do goberno, don Ramón Carballo Páez. Escoitamos música de Bandoira, decir Milagrosa, decir grupo de Bandoira. Outro par de detalles. O grupo de Bandoira prácticamente composto por cativos rapaciños pequenos de 6 a 12 anos por aí. E logo, a maiores, decir que a primeira actuación que fixeron os de Bandoira foron nas festas da Piringalla e nas da Milagrosa. A música de Bandoira vai a dar paso á intervención do subdelegado do goberno. Bueno, a ver, Ramón, sabemos o resultado do Breogán ou non sabemos? Faltan 8 segundos, casi os podemos transmitir, 4, pero está ganando. Está ganando de 4. Bueno, pois ganando de 4 e faltando 8 segundos, seguro que vamos a ganar. Por certo, falando do Breo, se hoxe ascende, ali teis a camiseta do Breo, a camiseta do ascenso, adicada á organización dos Milagrosistas. Como non, en canto sepamos o resultado, ou en canto sepades o resultado, por favor, comunicádenolo para trasladar, a ver se efectivamente ascendemos. Ben, pois mentras agardamos esa boa noticia, a Ramón Carballo, xa coñecemos os seus gustos musicais, vamos a poñer ese mítico Sementeira de Fuxan os Ventos para prepararnos para a intervención do subdelegado do goberno. Escoitamos un minutiño dese mítico Sementeira.
noite a todos. Estábamos alargando un pouco a ver se remataba o Breogán, pero non dá rematado, pero esperemos que ganemos. Bueno, sí, ascendeu xa. Bueno, pois valeu a pena. Polo tanto, xa teño que pedir disculpas por chegar tarde, pero valeu a pena porque era un acto, un momento histórico para Lugo, para a cidade, e polo tanto, esa enhoraboa tamén ao Breogán. Bueno, antes de nada, teño que agradecer á Asociación de Veciños Comerciantes e Industriais da Milagrosa por invitarme un ano máis a estar nesta gala, e xa é un emblema non só de Lugo, senón de toda a provincia, e vai moito máis alá do que é o barrio xa da Milagrosa. Polo tanto, a miña felicitación á Asociación e á Federación de Veciños por ser quen de manter máis de 25 anos xa na 26 edición este poder de convocatoria donde cada ano pois hai máis milagrosistas e polo tanto este lugar, xa yo teño dito máis veces ao seu presidente, anfitrión e mestre de ceremonias Jesús Vázquez, porque vai ter que alargar Manuel o restaurante, senón aí xa non se vai coller nos próximos anos. Bueno, como dicía Jesús, esta gala xurdiu para premiar ou felicitar esas persoas e tamén para promocionar o barrio sinlleiro da nosa cidade, é o barrio da Milagrosa. Ande eu viñen a esta cidade fai xa preto de 50 anos, había Lugo e a Milagrosa, como se foran casi dúas cidades. Ese barrio sinlleiro, ese barrio que tiña ese gran poder económico tamén centrado en dúas manufactorías, como era a Abella e como era a Frisa. Esas desapareceron e o barrio soupose reestructurar, soupo buscar novos destinos e soupo tamén facer esa integración da diversidade poblacional que ten neste momento. E, polo tanto, eu aquí non me queda nada máis que felicitar a todos os milagrosistas e, en especial, felicitar aos galardonados no día de hoxe a todos eles e, dunha forma especial, se mo permitides, o inspector de policía Manuel Yáñez e o brigada da Garda Civil Raposo pola miña relación diaria no traballo con eles. Por lo tanto, esa felicitación a todos eles, a felicitación especial, porque este é un momento que sempre recordarei que, falando aquí, o Breogán ascendeu a máxima categoría do baloncesto nacional, a Liga ACB. E onde sexo, tamén, non vive por aí o presidente do Lugo, esperemos tamén este ano, se non é o ascenso directo, que polo menos podamos xogar a promoción no Lugo. E do Madrid e do Barcelona non vou a falar porque pasamos apuros e eu que sou moi merengue, pois non quería facer heridas do Barcelona. Nada máis e moitas gracias. O resultado para aquelas persoas, seguro que todos que temos curiosidade, 93-89, creo que é o resultado do Breo, ascenso a ACB, Noraboa, Breogán, 93-89, e como non, que non o fixen antes, teño que darle as gracias a Suso Lázare por esa camiseta, que será unha das primeiras, camiseta do ascenso, firmada por toda a plantilla. Suso Lázare dicíanos que vai intentar compartir con nós ao final a cea, pero bueno, hoxe é un día complicado, vamos a disculpalo porque seguro que despois do ascenso habrá, como non pode ser de outro xeito, festa do Breo. Como festa para nós é premiar o presidente de Lugo Centro, do que vou a ler seguidamente o seu currículo que o fai merecente do noso agasallo. José Luís naceu no barrio lucense de San Eufrasio, cursou os seus estudios na Anexa e, como non, no Instituto Masculino. Comezou a traballar os seus primeiros pasos profesionais en autoavión. Volve a Lugo, despois de estar na Coruña, e reincorpórase á mesma empresa como encargado nas seccións de recambios e talleres. José Luís insístenos como unha data significada e, como non ten que selo, que en 1976 contrae matrimonio ca súa dona Clara Isabel Morán. Ambos os dous, forman parte da empresa familiar La Bolsera Gallega. Xaneiro
de 1977. José Luís, dende febreiro de 2015, é o presidente dos comercios do Lugo Amurallado, é o presidente da Asociación de Comerciantes e Empresarios Lugo Centro. Dende 2017 é vicepresidente da directiva que tan magníficamente, por certo, dirixe o noso gran amigo José María Seijas. Compatibiliza os seus cargos de dirección ca súa atención familiar, é un avó casi como a min, polo menos igual, aficionado ao cine, á lectura, ao running, á marcha, mountain bike, motociclismo, ás ventas, a Lugo Centro, a elixir, que dicía Paco Nieto que foi o grupo Dire Straits, dices así, Paco, que no inglés eu non estou moi ben, dices... En castelán ven a ser algo así como pasando apuros, pasalas bueno, pues canutas. Seguro que non vamos a pasar apuros nin pasar as canutas ca entrega de José María Seijas López, presidente da Federación Galega de Comercio, porque decir milagrosa é decir José Luís Pérez López. Emilio é licenciado en veterinaria na Facultade de Veterinaria do Campus de Lugo. 2001-2002 Emilio foi beca de colaboración e tesina no Departamento de Fisioloxía Animal da Universidade de Santiago, versando sobre o ácido oleico a parede vascular e a prevención da arteriosclerose. 2007-2008 técnico superior en prevención de riscos laborais, especialidade higiene industrial. 2008-2009, técnico superior en prevención de riscos laborais, especialidade ergonomía e seguridade no traballo. 2011, máster en dirección de proxectos e 2012, máster en dirección e xestión. Experiencia laboral van desde o Matadoiro de Nova Frisa, pasando por Esporcime de Melide, asesor veterinario en crianza, nutrición e produción e castración do Capón de Vilalba, ou, como non, 2003-2012, veterinario da campaña de saneamento gandeiro Traxacte. Dende 10/5/2012 ata a actualidade, é xerente en Lugo da empresa pública Traxa. E quero dicir, ademais, que dende Traxa temos que recoñecer a labor e o traballo de Emilio, porque realmente, con nós, como movimento veciñal, é exemplar. Escoita, Emilio, Paco, dioti, porque, a ver, este inglés... Pero si dices el final de la cuenta atrás... Bueno, pues el final de la cuenta atrás, para que a señora alcaldesa de Mondoñedo e voceira do Grupo Popular na Deputación, doña Elena Candia López, entrega o premio, porque decir milagrosa, decir Emilio Pardo Álvarez. E esta canción, o mesmo que o We Are The Champion, los Queen, pois úsase para eventos deportivos e hoxe é un día moi axeitado para eso, e que seguro que no Pazo, se non sonou esta, debería haber sonar, sí, luego. Moi deportiva, e non só de baloncesto vamos a vivir, sino que tamén de fútbol. É moi importante
do deporte base, porque vamos a falar do deporte base na persona de Manuel Castro Núñez. Manuel Castro Núñez é técnico superior en actividades deportivas. Ten o título de instructor juvenil nivel 1, o de adestrador regional nivel 2 e, ademais, é adestrador nacional e director técnico deportivo da Federación Española de Fútbol na súa Escola Nacional. Participou en numerosas ponencias, conferencias e seminarios, xornadas deportivas do fútbol de Galicia, xornadas internacionales Xacobeo 99, xornadas de actualización, ten os cursos, entre outros, de preparación física aplicada ao fútbol, curso de técnica básica aplicado ao fútbol tamén, concellos de Paradela, Nogais, Taboada, Paradela. Foi colaborador de escolas deportivas de Casás, do Divino Maestro, A Ponte, Monterroso número 1, Colexio Monterroso número 2, Porto Marín. E fixadevos que historial deportivo. Manuel Castro Núñez foi adestrador, entre outros, dos seguintes clubes: Sociedade Ximnástica Comercial, Sociedade Deportiva Milagrosa, Sociedade Deportiva San Lázaro, Monterroso, Foz, Río Torto, que o ascendeu á primeira regional, Castro, ascensos a segunda autonómica e autonómica preferente, Ribadeo, ascensos a primeira autonómica e terceira división, representante dos adestradores da Federación Galega, oxeador no norte de España para Valencia e Real Madrid. Na actualidade, Manolo é delegado na provincia de Lugo da Real Federación Galega de Fútbol e delegado tamén da Escola Galega de Adestradores. Vai entregar o agasallo o senador Dámaso López, mentras sonan de fondo a música del Cóndor Pasa y el sonido del silencio, porque decir Milagrosa es decir Manuel Castro Núñez Vilachá. Parece unha tontería, pero bueno, sempre a veces simpático, incluso coñecer algún detalliño. Primeiro, chamouse Los Sonidos del Silencio. Realmente acabou sendo El Sonido del Silencio, composta e feita pola morte de JFK. Pasa, vamos a entregar o agasallo de Isabel Pardo de Vera. Quero decir, antes de leer o extenso currículum de Isabel Pardo de Vera, que lle quero dar as máis expresivas gracias, porque facendo todos un gran esforzo, como seguro que fan membros da presidencia, nominados, persoas que nos acompañan hoxe, vamos a contar unha pequena anécdota. Contactando a través do seu correo persoal con Isabel Pardo de Vera, contéstanos ao primeiro correo, falámoslle de que queremos nominar a milagrosista, ven de Madrid, es profeso, a recoller o premio, e nos dice: ¿cómo no voy a aceptar ser milagrosista del año si vivo y viví en la avenida de La Coruña, a nosa arteria comercial? Y además, os digo que bloquearé mi agenda ese fin de semana porque voy a estar en la Milagrosa. Como non podía ser de outro xeito, vou a leer e, repito, quero agradecer de forma especial que se desplaza ese profeso de Madrid, porque eso prestixa premios como este. Isabel Pardo de Vera é enxeñeira de camiños, canais e portos pola Universidade da Coruña, 94-2001, executiva MBA da Escola de Negocios de Caixanova, no 2009, Programa Executivo Directivos de ADIF e ESAB. Na súa experiencia laboral constatamos que do ano 2001 ao 2007
foi delegada noroeste de SEG S.A., Sondeos, Estrutura e Geotecnia. 2007, dende marzo ata decembro, directora de obras de INECO e TIPSA, encargándose do eixe da alta velocidade Ourense-Santiago, con unha xestión de 170 millóns de euros. 2007-2009, directora de obras, entidade pública empresarial ADIF, construción liña de alta velocidade Madrid-Galicia, 277 millóns de investimento. 2009-2012, xefa de infraestructuras da entidade pública empresarial ADIF, construción da liña de alta velocidade Madrid-Galicia, 480 millóns de euros de investimento. 2012-2016, xerente de área da entidade pública ADIF Alta Velocidade, investimento de 1054 millóns na liña de alta velocidade Madrid-Galicia. Dende febreiro de 2016 a xuño de 2016 é directora de Mobilidade e Infraestructuras da Deputación de Pontevedra, tendo ao seu cargo 250 empregados. Na actualidade, dende o 6/6 de 2016, é directora xeral de Explotación e Construción da entidade pública empresarial. Fixadevos os datos. 8.509 empregados, 516 millóns de euros de investimento e 832 de xestión anual. Forma parte de consellos de administración como INECO, Redalsa, Enfesa, Cetren ou ADIF, e tamén de sociedades como Barcelona Alta Velocidade, Almería Alta Velocidade, Gijón Norte, Murcia Alta Velocidade, Palencia Alta Velocidade. Agardamos, Isabel, que nos apoyes en ese gran logro que pretendemos para Lugo, que é a consecución do AVE, e seguro que non nos vai a faltar o teu apoio, e da estación intermodal. Isabel elixe tamén a Dire Straits para escoitar en outro título diferente ao que escoitamos anteriormente. Entrega o premio o delegado territorial da Xunta de Galicia en Lugo, don José Manuel Balseiro Orón. Decir milagrosa e, sin ninguna dúbida, decir Isabel Pardo de Vera Posar. Camino da vida. Marnofer compuso esta canción para dedicarla a outro cantante espléndido, Johnny Madis. Isabel, tamén tiñamos unha pequena sorpresa. Como non sabíamos que canción ibas a elixir, e a pesar de que agora Madrid e Lugo, pois polo correo electrónico está máis cerca, teñe que estar máis cerca tamén polo AVE. Bueno, pois nosotros tiñamos unha pequena sorpresa, a ver que che parece isto. Obviamente Andrés do Barro, Andrés Lapique do Barro, pero os coros eso de pipi pipi fainos, entre outros, Juan Pardo e Camilo VI. O tren, Isabel, que nos ten que levar a Intermodal e a ese AVE, que Lugo non pode quedar sin AVE. Hoxe tamén hai que ser reivindicativos, e aí estamos. Bueno, seguro que non nos vai a fallar, como non, ese apoio de Isabel Pardo de Vera. Noraboa. Vamos a pasar á entrega de José Luis Raposo. José Luis Raposo, Brigada da Garda Civil, ten
ensinanza de formación para o acceso á escala de gardas da Garda Civil, tamén, como non, formación para o acceso ao emprego de cabo da Garda Civil, diploma escola de especialización, cursos, entre outros, de especialista en Policía Judicial, Investigación Operativa, Policía Científica, Dereito Internacional Humanitario, Intervención con mulleres vítimas de violencia de xénero, Dereito Policial ou Drogas e Función Policial. Na súa experiencia profesional destacamos ano 86, 1986, Garda Civil Auxiliar, 88-93, distintos postos de Garda Civil, 93-98, cabo comandante de posto da Garda Civil, 98-99, destinado no centro penitenciario como xefe de garda, 99-2001, destinado como operativo no equipo territorial da Policía Judicial, 2001-2015, Unidade Orgánica de Policía Judicial, sarxento, xefe de equipo territorial da Policía Judicial, 1987 ata a actualidade, Brigada da Escala de suboficiais da Garda Civil. Foi ponente de numerosos cursos e está en posesión, entre outras, das seguintes condecoracións: Placa Real e Militar da Orden de San Hermenegildo, Encomenda da Real e Militar Orden de San Hermenegildo, Cruz con distintivo branco da Orden do Mérito da Garda Civil, Cruz de Prata da Orden do Mérito da Garda Civil. Vai entregar o coronel xefe da Comandancia da Garda Civil, don Miguel Ángel González Arias. Escoitamos de fondo a Los Secretos. Agárrate fuerte a mi María, porque decir milagroso y decir José Luis Raposo Cabo. Estoy metido en un lío y no sé cómo voy a salir. Decía cantando Enrique Urquijo, líder de Los Secretos: el agárrate fuerte a mí María, María a su hija, se agarraba a su hija para salir de las adicciones a las drogas que tenía precisamente este chico. Seguro e si teremos a donde ir, porque ahora vamos a escoitar a voz da Diputación Provincial de Lugo. Vamos a pedirle a doña Mayra García que nos acompañe para trasladarnos a voz da Diputación Provincial de Lugo. Por certo, que quero facer un inciso. Gracias, Miguel Fernández. Eso é ser un concelleiro de deportes, porque o mellor era máis cómodo ahora, despois do partido do Breogán, irse para a casa. Pero Miguel Fernández Ayú. Gracias, Miguel, por acompañarnos. Bueno, y Mayra, que temos que dar as gracias porque este premio, o premio dos milagrosistas do ano, financiase, leímos os patrocinadores, pero na súa maior parte, na súa parte máis importante, na súa parte máis cuantiosa, en un convenio que temos ca Diputación Provincial. Por lo tanto, Mayra, quero pedirche que lle traslades ao presidente e aos demás membros do equipo de goberno o noso agradecemento por esa colaboración. Temos que poñerlle tamén á xoven alcaldesa de Trabada unha canción. Mayra tamén elixiu o grupo máis demandado, verdad, Paco? A Dire Straits. Así que vamos a escoitar os compases de outro título de Dire Straits mentras agardamos que Mayra García, alcaldesa de Trabada, diputada provincial, nos traslade a voz do equipo de goberno da Diputación.
Mayra para decir algo desta canción, porque ten o seu aquel. El último truco é o título desta canción dos Dire Straits, e é, como escoitan, un so de saso. Bueno, pois, a Escola de Música do Concello de Lugo hai moitos alumnos que xa son veteranos, recén xubilados, e un anda pensando neso, en comprar un saxo, porque resulta que cando un vai comprar un saxo a unha tienda de música, interpreta isto. Non sei se tamén como os fan os Dire Straits, pero bueno. Moi boas noites a todas e a todos. Estou encantada de compartir con vos esta cita tan importante para os agasallados e tamén tan importante para os veciños que reúnen a asociación aquí esta noite. En primeiro lugar, quería dirixir as miñas palabras aos homenaxeados desta noite, aos 21, que reúnen pois os méritos suficientes para ser homenaxeados como milagrosistas do ano 2018. Dende a Diputación Provincial de Lugo, pois tal e como decía o presidente Jesús Vázquez, estamos encantados de colaborar con esta asociación porque sin duda dende esta institución estamos a traballar día tras día para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e das nosas veciñas, pero para iso, para conseguir os nosos proxectos e os nosos obxectivos, é fundamental o traballo e a colaboración das asociacións e do tecido asociativo desta provincia. Como decía Jesús, eu son alcaldesa de Trabada de un pequeno concello de Lugo e sei moi ben a importancia das asociacións nos nosos concellos. Ao largo de todo o ano son moitas as citas que se celebran gracias a estas asociacións, actividades culturais, actividades deportivas, festas, eventos solidarios e evidentemente pois non poderían levarse a cabo sin a vosa colaboración. Pola miña parte, nada máis, agradecer unha vez máis pois que se nos convidara a participar neste acto, que é un orgullo para nós. Decir en nombre do presidente da Diputación de Lugo que en nós pois vades a ter sempre un aliado para defender as dotacións sociales que se merecen os veciños da nosa provincia e tamén as infraestructuras, como decía Jesús Vázquez, que se merecen os nosos veciños, os nosos comerciantes e os nosos industriais para ser competitivos. Así que a disfrutar desta noite, noraboa aos premiados e moitas gracias, Jesús, por convidarnos. Vou contar unha anécdota breve. Un día no teu despacho da Diputación eu pedí unha cita para falar contigo e faleiche de orzamentos participativos, que é un dos grandes retos do tecido asociativo. E dixécheme, pero Jesús, como non vou eu a creer nos orzamentos participativos se eu vou casa a casa pedindo voto? Si son de traballo, como non vou a creer? E estou completamente seguro que crees nos orzamentos participativos e na colaboración do tecido asociativo. Por lo tanto, Mayra, gracias porque hoxe nos acompañes e gracias á institución que representas pola súa colaboración. Colaboración que fai posible que entreguemos a Mauricio Repeto o seguinte dos premios dos milagrosistas. Mauricio Repeto é licenciado en Psicología pola Universidade de Montevideo, Uruguai, diplomado en Perfeccionamiento Profesional, Psicología do Traballo pola Universidade Católica do Uruguai, Máster Paulo Fabio en Dirección de Recursos Humanos pola Universidade de Santiago, Presidente de AGE Lugo, Secretario Xeral de AGE Galicia, Mentor da Escola de Organización Industrial, Psicólogo Xeral Sanitario e Director do Centro Clínico 9, Centro de Recoñecemento de Condutores, Psicólogo Xeral Sanitario, ADESLAS, docente, colaborador de másters e de cursos en Dirección de Recursos Humanos e na Escola de Relacións Laborais. Tamén Mauricio é consultor de Recursos Humanos, investigador,
Mauricio elixe para recoller o seu agasallo unha canción de Jorge Drexler, Al outro lado del río. Entrega o premio o comisario xefe superior de Policía de Galicia. Aquí puxeron o mal, Antonio, pero vámonos rectificar. O comisario xefe provincial e gran amigo Antonio Villamarín Rielo, que vai entregar o premio, porque decir milagroso é decir Mauricio Respeto Normán. Jorge Drexler, uruguayo, Al outro lado del río, primeira canción cantada en castelán que tivo un Óscar. Bueno, e agora vamos a entregar un premio tamén que, sin desmerecer a ningún dos que xa entregamos e dos que faltan por entregar, é un premio especial, porque levábamos moito tempo tratando de que Bernardino Pardo fora milagrosista, e en esta edición conseguimos que Bernardino Pardo sexa milagrosista. Eu quero vos definir, e non estou lendo ningún currículum a Bernardino, como a personalización da solidaridade. Fixádevos que currículo. Bernardino Pardo é médico licenciado pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista en medicina familiar e comunitaria, especialidade MIR que fixo no Juan Canalejo da Coruña. No seu exercicio profesional están, entre outros, o Hospital Xeral de Lugo, o Hospital Xeral de Galicia, a Cidade Sanitaria Juan Canalejo, o Ambulatorio da Estrada, Pontevedra, o Centro de Saúde de Fingoi, o Centro de Saúde de Vilalba, o consultorio, o seu consultorio actual de Nadela. Foi o primeiro presidente da Asociación Galega de Medicina Familiar, director de institucións sanitarias abertas da provincia de Lugo 85-86. Relación directa ca Milagrosa, porque gracias ás súas xestións, as do alcalde Vicente Quiroga, ou as do lembrado médico tamén Jaime Torres, se impulsou o Centro de Saúde da Milagrosa. Foi asesor da Consellería de Sanidade para asuntos de atención primaria, asesor do Plan de Urxencias de Galicia, asesor do Plan para o Cancro en Galicia, titor da especialidade de Medicina Familiar, é membro de ASNAIS, UNICEF, ADEGA, contertulio da cadena SER, presentador do programa de televisión Centro Médico, participante e colaborador en importantes reivindicacións, por exemplo, na hemodinámica 24 horas para o ULA, candidato por Vilalba, candidato ao Senado, director da empresa Estifa, membro fundador do Clube Hípica Ecos. Bernardino, me vas a permitir que por riba de todo este currículum volva a repetir o que dixen ao principio. A solidaridade personalízase e ten un nome. Bernardino Pardo Teijeiro. Vai entregar o agasallo o conselleiro de Sanidade, don Jesús Vázquez Almuíña, porque decir Milagrosa é decir Bernardino Pardo Teijeiro, mentras escoitamos a canción Los Hermanos de Atahualpa Yupanqui. Yo tengo tantos hermanos que los puedo contar en el valle de la montaña, en la pampa y en el mar. Cada cual con sus trabajos, con sus sueños cada día, con la esperanza delante, con los recuerdos de casa. Yo tengo Eu pensei que iba a faltar no currículum de Bernardino algo que sí, que citou Jesús, pero permítame facer unha referencia especial de Bernardino, Manu, do que calme unha fonda amizade, e eu engadiría nese currículum algo máis, unha sorrisa perenne,
un sorriso contagioso e que dá moita alegría, moita ledicia. E un tertuliano de primeira, pero xa ten fichaxe, o sea que naide tente fichado que xa está fichado. Y esa fuerza para buscarlo con tesón y voluntad. Cuando parece más cerca es cuando se aleja más. Yo tengo tan... Bueno, vamos a facer un pequeno aparte para tamén ter un recordo para unha persoa, Bernardino, que seguro que lle gustaría, seguro non, completamente seguro, que hoxe túa nai, Conchita Teijeiro, te gustaría compartir contigo este premio. Conchita é a madriña da Milagrosa e por circunstancias de saúde leva uns anos que non nos pode acompañar. Pero Milagrosistas quere lembrar a túa nai, a Conchita Teijeiro, e quere solidarizarse con esa campaña para que túa nai teña unha rúa, un xardín, un trociño, unha parte de Lugo, alcaldesa, que estamos porque Conchita Teijeiro teña esa presencia no callejero, nas rúas, non xardín, unha parte de Lugo. Unha parte de Lugo, como unha parte de Lugo, é Cristina Mejías. Cristina Mejías naceu en Venezuela, é filla de galegos emigrados a Caracas, seu pai oriundo de Rábade e súa nai de Cangas de Morrazo. Dende moi pequena recibiu unha formación artística en Caracas na Academia de Arte. É titulada en Ciencias Empresariais, especialidade en Informática de Xestión, Universidade de Santiago de Compostela. Realizou a súa primeira exposición de pintura no ano 1986. Entre o seu traballo como docente e posteriormente a súa dedicación plena, encontramos distintas partes do seu currículo. A fotografía empezou a cobrar forza en Cristina no ano 2009. Tivo a súa razón de ser, evidentemente, porque Cristina é unha artista. A partir de 2012 comenzou a sair timidamente e a organizar exposicións. Expuxo en distintas galerías, en distintos espacios de arte e fainos que hoxe a Milagrosa este orgullosa de artistas como Cristina. Vamos a escutar unha fermosa e animada canción na voz de Simón Díaz, Alma Llanera. Entrega o premio o xerente do Hospital Polusa, don Justo Jorge López, porque decir Milagrosa é decir Cristina Mejías Banio. El Alma Llanera, canción popular venezolana, considerada el segundo himno de ese país. Para darlle agora a entrada que nos dedique unhas palabras de salutación o Conselleiro de Sanidade. Quero agradecerlle que hoxe, un venres, e despois además de vir de Ourense, nos acompañe don Jesús Vázquez Almuíña. Don Jesús ten ademais 200 e pico kilómetros, porque hai que ir a Bayona. Di que dá igual por estar aquí. Bueno, pois don Jesús, do cual quero además destacar que co inicio no seu mandato de conselleiro empezamos un diálogo respecto a temas importantes para nós nas nosas reivindicacións como é a hemodinámica. Don Jesús viu hoxe o que é o pulso dun barrio, dunha cidade, e foi quen de entregar a un médico de atención primaria e a un hospital o agasallo de Milagrosista. Eu quero agradecerlle que hoxe nos acompañe e traslado a palabra a don Jesús Vázquez Almuíña. Non tivemos a oportunidade de preguntarlle cales son os seus gustos musicais. Por lo tanto, permitímonos nosa licencia de buscar unha peza de Milladoiro que ten relación coa súa zona de residencia, con Vigo. Vamos a escoitar esa muiñeira do Berbés
seguro que lle vai a gustar ao Conselleiro de Sanidade, e a continuación nos vai a dirixir unhas palabras. Milladoiro, a muiñeira do Berbés. Querido presidente Jesús Vázquez Varela, non Almuiña, queridos asistentes, todos membros da asociación, gracias por a invitación a estar hoxe aquí. A verdade que casi acertandes, porque aunque non son de Vigo, son de un pueblo máis importante que está a 20 km, se chama Bayona, o Berbés para nós si ten unha gran relación familiar, porque meu pai foi mariñeiro e o Porto do Berbés é un porto moi importante sempre de chegada. Quero agradecer de novo a invitación, estou encantado de estar aquí. Hoxe fixemos algúns kilómetros, pero de verdad viaxar por Galicia é unha maravilla. Conocer lugares como Lugo, pois para min, desde logo, é un premio que non merezo. Estou encantado de estar además aquí porque en Lugo me tratan sempre moi ben. Incluso cando me reúno con 30 ou 40 representantes da Asociación de Veciños, que creo que é moi importante que haya asociacións que pidan para os seus concellos, para os seus veciños, porque a sociedade civil ten que existir. E ademais nos axudan moito as administracións a poder tomar decisións acertadas. Por eso, estar en Lugo é para min tamén un regalo. E decir tamén que a primeira visita oficial que fixen a Lugo, visitei o Centro de Saúde da Milagrosa, co cual a miña relación co barrio pois é desde este primer momento. Quero felicitar a todos os premiados. É fundamental tamén que se reconozcan os valores da xente, porque en un momento de crisis económica, pero para min creo que unha crisis de valores, o feito que se nombre, se cite a persoas ou a institucións que teñen moito que enseñar aos demais veciños, creo que é importante. Por lo tanto, felicitaros. E hoxe, pois, quero dedicar e agradecer ese premio a ULA, a esa gran remodelación sanitaria que se fixo en Lugo, primeiro a eses 3.000 traballadores que día a día van hasta ali a traballar, a eses 4.000 pacientes que pasan todos os días por ali, pero tamén aos traballadores de atención primaria, os profesionais que complementan perfectamente o que fai o noso hospital. Estou, creo que moi contento, porque en Lugo temos unha boa sanidade, pero nunca en sanidade estamos quietos e seguiremos traballando por facer as cousas mellores. Para finalizar, porque creo que igual somos xa moitos a falar, eu teño que falar de meu libro, e me gustaría decir, non agora a festa, que é moi importante para o futuro de Galicia e de España, pero falo ahora, lóxicamente, de Galicia como representante do goberno galego. Hai dos temas moi importantes que temos que todos que cuidar. Si tal, empezamos a partir de mañán, que a prevención, temos que facer moita prevención para evitar chegar a asistencia directa, a asistencia moi boa, pero mellor non chegar, e outra, a natalidade. O maior problema que ten Galicia, que ten España en este momento é a natalidade, e, por lo tanto, en unha provincia como Lugo, creo que é moi importante animar a poboación a que teña futuro, porque sin nenos non temos futuro. Moitas gracias e feliz noite. Bueno, hai un momentiño que vin por aí a Tito Valledor, a Misioné, o deportista máis laureado de Galicia. Bueno, pois acompañan os membros do Clube Fluvial, directivos, colaboradores, porque, fixadevos ben, unha sociedade a que temos que sentirnos moi orgullosos. O Clube Fluvial. A actual directiva tomou as riendas da directiva anterior no ano 2015. Varios socios do Clube Fluvial impulsaron a directiva actual. O obxectivo, seguir mellorando a labor de anteriores directivas, collendo o bon de cada unha, reforma de instalacións, novas dotacións, máis servicios,
ampliación de horarios de cursos, paliar a falla de aparcamento. En estes casi 3 anos, a directiva encabezada por Tito Valledor logrou que a confianza e apoio dos socios unha parte moi importante destas metas. O principal cambio chega coas obras de ampliación e reforma das instalacións para solucionar a falta de espacio en determinadas zonas. Xa de vos, o Clube Fluvial ten na actualidade 16.000 socios, que enseguida se dice, pero non se xestiona tan rápido. 16.000 socios, 1.000 deportistas federados, 16.000 socios, 1.000 deportistas federados. Pero tamén hai outra meta moito maior se cabe: o beneficio da masa social do clube. Un clube, o Fluvial, que é a terceira sociedade de Galicia. Temos que empezar a presumir máis das cousas de Lugo. Despois do Real Clube Deportivo da Coruña e do Real Club Celta de Vigo, a terceira sociedade de Galicia está en Lugo. Non está en Ourense ni está en Pontevedra. É o Clube Fluvial de Lugo. Un clube que promociona o deporte, permitindo a todos os lucenses, incluso sendo non socios, o seu acercamento a disciplinas deportivas nas que tanto destacou o Fluvial, como o piragüismo e a natación. Neste aspecto, a actual directiva volcouse en estes 2 anos e medio, dando un paso na potenciación do deporte coa colaboración con entidades deportivas como o Clube Deportivo Lugo e o Clube Baloncesto Breogán. Por último, non podemos destacar, ou non podemos deixar de destacar, ou non podemos esquecer destacar a función que cumpre o Clube Fluvial como centro de convivencia con multitude de familias. Por eso, o Clube Fluvial é hoxe milagrosista do ano. Elixen como canción unha canción que é himno de Cantabria, de Asturias, unha preciosa canción, Viento del Norte, para que a señora alcaldesa de Lugo, doña Lara Méndez López, faga a entrega a Tito Valledor e Ramos Misioné en nome do Clube Fluvial de Lugo. Tito tamén, dos gorilas de Candás. Tamén eran un bo equipo, non? Nos que se enfrontaron en algún momento. Digo isto pola canción que cantan en Bable, Irmãos entre Cantabria, Asturias, Galicia, por eso. Vai a guiar para entregarlle a Graciela Fernández o seguinte dos agasallos. Graciela é licenciada en Ciencias Químicas pola Universidade de Santiago, especialidade Química Medioambiental. Ten máster en Xestión de Calidade e o título de Xestor de Sistemas Medioambientais. A súa experiencia laboral comeza no ano 2001 con prácticas no vello Hospital Xeral, Laboratorio de Bioquímica. Tamén, 2004-2005, personal técnico da Dirección Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental da Consellería de Medio Ambiente. 2006-2007,
responsable do Departamento de Calidade e Medio Ambiente de Toisal en Vigo. 2007-2009, personal técnico do gabinete da Deputación Provincial de Lugo. 2009-2011, asesora da Secretaría Xeral de Familia e Benestar. Na actualidade é xefa de gabinete da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, vicedecana do Colexio Oficial de Químicos, decana do Colexio Maior A Arosa en Santiago de Compostela. Vai a sonar ese himno á liberdade na voz de Nino Bravo. Vai a entregar a secretaria xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, doña Susana López Abella, porque decir milagrosa é decir Graciela Fernández Carricova. Piensa que la Alhambrada solo es un trozo de metal. Canción que conocemos perfectamente, libre de Nino Bravo, pero convén a veces saber por qué das cancións. Un tal Peter Fetcher, alemán, foi a primeira víctima no ano 1962 que tentou de saltar o muro de Berlín. Peter Fetcher, pois non o conseguiu. E como primeira víctima, a esa primeira víctima lle dedicou Pablo Herrero e José Luis Armenteros esta canción que compuxeron para Nino Bravo, Libre. E vamos a pechar as entregas, teremos a intervención da alcaldesa para pechar o acto, coa última e non menos importante. Si puxemos a entrega de Cafés Las Candelas, patrocinador do Breogán, no lugar 21, é porque preveíamos que o partido do Breogán estaría acabando en torno ás 11 algo. Ben, pois Cafés Las Candelas, fixadevos un dato, Cafés Las Candelas, 801 millóns de tazas de café vendidas dende Lugo a todo o mundo. 801 millóns de tazas de café. Cafés Las Candelas é o maior tostador de cafés de Galicia, o segundo en importancia no sector hosteleiro español. Empresa fundada hai 45 anos polos irmáns Ramón e Manuel Alonso, que marcaron un hito tras volver da emigración en Guinea Ecuatorial. Cafés Las Candelas tivo a súa primeira sede na actual avenida de Adolfo Suárez, e foi a primeira empresa en trasladarse ao polígono do Ceao. Dende o Ceao, onde sigue tendo a súa sede, iniciou a súa expansión ao resto da provincia de Galicia e de España. Entre 2006 e 2010 chegou a establecerse en toda a península e incluso en Canarias. Hoxe ten 7 delegacións en España, está presente en Francia, Andorra, Holanda, Estados Unidos. Ten 300 empregados. Dende a súa orixe ata hoxe, segunda xeración dos irmáns Alonso Frente de Candelas, mantén unha traxectoria de crecemento sostido. É o patrocinador, recentemente ascendido, Clube Baloncesto Breogán. Colabora tamén co Durán Maquinaria Ensino ou Rallys, como é a colaboración que fan con Pedro Burgo. O noso presidente de honra, don Ramón Arias Roca, vai a facer entrega mentras sona o himno do Breogán a Cafés Las Candelas, o premio de milagrosista do ano, porque decir milagroso é decir Breogán primeira, Cafés Las Candelas.
xa para pasar a cea. Voulle pedir á alcaldesa de Lugo que nos acompañe. Outro día comentaba a alcaldesa en unha reunión informal que tiñamos que xa ten as entradas para ir a ver a Joaquín Sabina, porque sabemos da súa adición por Sabina. Por eso ahora vai a sonar e nos dieron las 10. Ojalá nos den as 10, as 11, as 12 e unha, con moita saúde e moitos premios. Quero agradecerlle especialmente a Lara Méndez tamén a súa presencia aquí. Eu sei das presións que tiña para estar hoxe desde as 9 no Pazo dos Deportes, pero deu a súa palabra. Dixo, ascendo o Breogán nunha ascenda, e ela é a primeira interesada en que ascenda. Eu estou donde din a palabra de estar, aquí, na Milagrosa. Lara Méndez. Cántame una canción al oído y te pongo un cubata con una condición, que me dejes abierto el balcón de tus ojos de gata. Non se trabuca Jesús cando di que a alcaldesa da cidade lle gusta Joaquín Sabina, pero non vou desvelar ningún segredo, ni moito menos, pero tamén lle gusta Ismael Serrano e aquilo de Papá, cuéntame outra vez, por exemplo. Non sei se digo ben, alcaldesa. Los clientes del bar. Boas noites a todos e a todas, moi brevemente, porque o que queremos xa é cenar, polo tanto, serei moi breve, prometo. Só hai unha forma de empezar esta intervención. Forza Breo! E si, é certo, nos hubiera gustado moitos estar ali disfrutando do partido, ademais creo que intrépido hasta o final, disfrutando do ambientazo, de toda unha cidade detrás dándolle folgos ao Breo, Breogán, Candelas, e así aproveito tamén xa saudamos a un dos homenaxeados. Pero é certo, Jesús, que me había comprometido, porque aparte non puiden estar tamén por problemas de agenda na festa da Gala dos Deportes, que tamén organizades fomentando sempre o deporte e o deporte de base. Polo tanto, era un compromiso adquirido e quería estar aquí hoxe compartindo esta noite chea de emocións que todavía incrementa máis con esa subida do Breo a ACB. Volvemos a estar na primeira línea do deporte de baloncesto, pero non só do deporte de baloncesto, tamén vamos posiblemente a subir no vólei. Temos moitas opcións co equipo femenino de rugby. Esperemos que co fútbol tamén poidamos xogar ese playoff, e polo tanto temos unha cidade chea de deportes, e para mostra que está sentado con nós un medalleiro olímpico. Por lo tanto, creo que mostra máis que suficiente de que somos cidade deportiva fomentando o deporte de base. E decía, é un compromiso estar aquí, porque é unha palabra dada. Eu, a pesar de que me consigo considerando moi nova, miña abuela sempre decía que a palabra ten que valer. Se non vale a palabra, creo que perdemos todo. E, por lo tanto, a palabra ten o seu peso. Eu creo que hai que seguir defendendo esa palabra. Igual que hai que seguir defendendo todo o movimiento veciñal, ese movimento que é tan reivindicativo, ese movimento que é tan loitador, e que gracias a ese movimento veciñal imos conseguindo moitísimos logros. E, polo tanto, Jesús, estamos aí todas as administracións, que ademais hai unha nutrida representación para seguir reivindicando. En esta noite tamén chea de reivindicacións humanos as que xa se fixeron. Isabel, contamos contigo, contamos con túa implicación, con túa profesionalidade. Conselleiro, 8 horas máis, por favor, 8 horas máis. Para finalizar, porque dixen que iba a ser breve e me vou a comprometer, darlle a noraboa a todos e cada un dos 21 premiados, pedir disculpas a Bernardino e a Cristina, que me tuve que ausentar porque si me había comprometido a que entraba en directo na radio para felicitar ao Breo, e polo tanto disculpas que non puiden estar no momento da vosa entrega, pero parabéns a todos e cada un, os 21 homenaxeados, os 21 galardonados. Eu, igual que os salesianos que empezaban a súa andaina fai 30 anos casi, estamos a punto de cumprirlos. Viña eu tamén po barrio da Milagrosa, acabar o meu bachillerato a
o Ángel Fole. Por lo tanto, pois este vai ser un ano de conmemoracións e un ano importante que vai a marcar pois, o 30 aniversario 27 da Festa dos Milagrosistas e moitísimas pois, citas máis nas que seguiremos ano tras ano. E tamén comparto contigo, Xesús, pois eses dos hitos da nosa cidade, esa posta en valor do noso gran patrimonio, que é a muralla, o campus de Lugo, que é fundamental para o desenvolvemento da cidade, pois o ter o instituto máis antigo de Galicia, non podía estar en outra cidade que non fora na máis antigua de Galicia, e todos e cada un dos 21 galardonados que non podo citar porque seguro que me quedaría algún no tinteiro, pero como se nombrou e como se dixo, pois xente comprometida, xente con unha gran valía, xente con un gran mérito, xente que loita pois polo dinamismo empresarial e económico da nosa cidade e, polo tanto, pois parabéns e felicitacións aos 21 galardonados. E si empezaba dicindo que non podía empezar de outra forma máis que dicindo Forza Breo, non poido acabar de outra forma que dándovos a noraboa, Jesús, e parabéns, porque non só sodes reivindicativos, que tamén é necesario, non só sodes participativos, que tamén é necesario, sino que tamén sodes comprometidos socialmente. E para mostra, esas rosas que temos encima da mesa e o que significa esa loita contra unha lacra social que é a violencia de xénero. Por lo tanto, ninguna menos, é unha loita continua de toda unha sociedade para acabar con unha lacra social. Por lo tanto, decía, só pode acabar facendo un recoñecemento a todas as víctimas de violencia de xénero, e xa digo, ninguna menos. Moitísimas gracias, noraboa, e hasta a próxima edición. Bon proveito a todos.